Don Gelati, estás listo para facer unha maxia moi especial cos teus xeados? Teño dúbidas de cal é o meu xeado favorito. Axúdasme a averigualo. E ti, dende a túa casa, queres xogar connosco? É moi doado. Aquí temos 4 xeados distintos. Uns de xeo, outros de chocolate, algún de varios sabores. Quero que poñas o teu dedo nun deles. Non fai falta escoller, porque o imos cambiar. Só pon o dedo sobre un. Don Gelati, coido que son poucos xeados. Que che parece se nos ofreces algún máis? Ben, non movas o dedo de onde o puxeche ao principio. Agora, cando eu conte até 3, quero que movas o teu dedo 4 veces. De arriba a baixo, de abaixo a arriba, de dereita a esquerda ou de esquerda a dereita. Como queiras, pero nunca en diagonal. Comezamos no xeado onde puxeche o dedo ao principio. Pero ti decidirás onde acabarás. Tes unha chea de posibilidades para moverte e poñer as cousas ben difíciles. Pois ben, se tes o dedo apuntando cara a un xeado, é o momento de que o movas 4 veces. 1, 2, 3 e 4. Deixa o dedo aí, non o movas, pois é o momento de retirar un dos xeados onde non estás. Perfecto, é o momento de volver a moverse, pero esta vez 5 veces. Lembra que só te podes mover en horizontal ou en vertical, nunca en diagonal. E que xa non podes pasar polos xeados que desaparecen. Así que move o dedo xa. 1, 2, 3, 4 e 5. Deixa o dedo e non o movas, pois imos eliminar outro xeado onde seguro non estás tocando. Imos volver a movernos. Desta volta só terás 2 movementos co dedo. Escolle ben cara a onde queres ir. Move agora 1 e 2. E deixa aí o dedo, porque temos que facer desaparecer outro xeado. Seguiremos movéndonos, pero desta volta tes 3 movementos para seguir buscando o xeado favorito. 1, 2 e 3. Deixa o dedo, pois esta vez vai ser especial. Van desaparecer 2 xeados ao mesmo tempo. Xa nos queda menos para averiguar cal será o noso xeado favorito. Só nos quedan 4 opcións. Agora quero que te movas outras 3 veces, lembra. Arriba abaixo e esquerda dereita. 1, 2 e 3. E temos que eliminar outro xeado máis. Chega o momento de facer o derradeiro movemento. Só unha vez, pero lembra, o último. Move xa. Alto! Non movas o dedo. Concéntrate nese xeado, no seu sabor, se ten algo por riba ou se está cuberto. Pensa na súa forma, porque agora Don Gelati vai ter que adiviñalo. E iso é! Este é o xeado que despois de tantas voltas ti escolleche.